Aparatoso accidente na vía rápida do Salnés á altura de Cambados. Hai 5 persoas feridas e 3 vehículos involucrados. Foi necesaria a intervención de 2 equipos de excarceración para liberar a 2 persoas que quedaron atrapadas nun dos coches. Que tal, saudos? A Garda Civil está a investigar as causas deste accidente que mantivo cortada a circulación nesa vía durante varias horas. Dentro duns minutos ampliamos agora os titulares. O Goberno sonense levará mañá a pleno para a súa aprobación inicial o orzamento do 2021. O documento ascende a preto de 9 millóns de euros. Concentracións en Vilagarcía e Pontevedra dos delegados sindicais do sector do metal tras a rotura das negociacións coa patronal. Exixen que as empresas temporais cumpran co convenio do metal. Pontevedra instalará un skatepark desmontable na Rúa Raíña Victoria. O proxecto será unha realidade na primavera. Barbanza Arousa estrea unha plataforma de venda cruzada, unha novidosa estrategia de comercialización que ten como principal finalidade incrementar as vendas do sector turístico. Cambados une o comercio e a arte co primeiro rueiro de artistas. 16 mozos creadores exporán as súas obras en diferentes establecementos da vila. Antes de nada, información do coronavirus. A última actualización dos datos por parte de Sanidade cifra en 178 os casos activos por coronavirus en Boiro, 24 máis ca onte. E todo apunta a que a situación vai ir a peor nos vindeiros días. Dende o Concello seguen preocupados por esta situación, como tamén está o Sergas, que está a detectar nos cribados realizados nos últimos días un volume de contaxios máis alto do gardado, moitos deles asintomáticos. Boiro rompe tamén a dinámica de evolución da COVID en toda Galicia, onde se está a observar unha baixada importante nos casos activos. A incidencia acumulada neste concello sitúase por riba dos 600, uns datos que fan pensar que o peche perimetral decretado pola Xunta dende o pasado sábado se manterá ao menos durante varias semanas máis, con conseguintes prexuizos pro comercio e a hostalaría local. A situación de Boiro e o alarmante aumento dos casos activos, 65 confirmados por PCR nas últimas 24 horas, pode estar detrás dese incremento experimentado hoxe na área sanitaria de Santiago e o Barbanza. A cifra total sitúase en 817 positivos, 32 máis ca onte. Rómpese así a tendenza á baixa experimentada nos últimos días. Soben tamén as hospitalizacións, pasando dos 52 aos 53 ingresados, e mantéñense en 6 os doentes na unidade de críticos. Ribeira mantén os 38 casos activos, Noia sube de 25 a 28 e Rianxo mantense tamén con 21 dende onte. Despois de Boiro son os municipios da área sanitaria de Santiago e o Barbanza que presentan peores rexistros. A Pobra do Caramiñal mantense tamén en 19, Porto do Son baixa de 13 a 9, cifra de contaxios que tamén teñen en Outes. Lousame e Muros seguen a ser os concellos da zona con menor incidencia, os dous con 5 casos activos a día de hoxe. E continúan diminuindo os casos activos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe confirmáronse 856 positivos, 15 menos que na xornada de onte. Así todo, nas últimas horas rexistráronse 53 altas médicas e, polo tanto, a cifra real de novos contaxios ascende hoxe a 38. Por outra banda, a COVID deixou hoxe 2 vítimas mortais nesta área. Trátase dunha muller de 92 anos que estaba ingresada no Montecelo e outra de 85 que se atopaba no Quirón Salud Domínguez, tamén en Pontevedra. Ambas procedían da residencia Soremai, da capital da provincia, e presentaban patoloxías previas. En canto aos hospitalizados, esta cifra ascende hoxe aos 51, deles 42 atópanse en planta de hospitalización, 34 no Montecelo, 5 no Hospital do Salnés e 3 no Quirón Salud Domínguez. Ademais, outras 9 persoas evolucionan na unidade de cuidados críticos. Na cidade de Pontevedra hoxe confirmáronse 255 casos activos, 19 menos ca onte, e en Poio rexistráronse hoxe 44 positivos, 3 menos ca onte. Como lles adentábamos ao comezo do informativo, 3 vehículos involucrados nunha colisión na vía rápida do Salnés á altura de Cambados. Foi necesaria a intervención dos equipos de emerxencia para escarcerar a 2 persoas que quedaron atrapadas nun dos coches. 5 persoas resultaron feridas.
Preto das 9 da mañá tivo lugar un novo accidente na vía rápida do Salnés á altura de Corbillón, en Cambados, no que se viron involucrados 3 vehículos. A colisión máis importante tivo lugar entre un Hyundai e un Megane que chocaron frontalmente, quedando o primeiro vehículo emborcado sobre a vía. O terceiro coche foi un taxi de marca Mercedes que impactou por alcance a un dos vehículos. Debido á violencia do accidente, foi necesario que os equipos de emerxencias escarceraran as dúas condutoras dos dous primeiros vehículos involucrados no suceso. En total resultaron feridas 5 persoas que foron trasladadas ao Hospital do Salnés. As dúas primeiras condutoras con danos de consideración, unha cambadesa de 37 anos e unha Vila García de 48. As 3 persoas restantes son o condutor de taxi e a muller e a nena que viaxaban nel. Ata o lugar do accidente achegáronse a Policía Local de Cambados, os Servizos de Emerxencias de Cambados, os Bombeiros de Ribadumia, a Garda Civil e 2 ambulancias do 061. As causas do accidente por agora se descoñecen e están sendo investigadas pola Garda Civil. Tras o sinistro, a estrada estivo cortada durante horas mentres os servizos de emerxencias de Cambados e de conservación de carreteiras da Xunta realizaban as tarefas de limpeza da calzada. Máis cousas, os hostaleiros de Pontevedra Poio Marín continúan a súa marcha cara á capital de España. As 7 persoas que arrancaron a peregrinación o pasado luns dende Pontevedra pasarán a noite en Verín. Juanjo, un dos hostaleiros que forma parte do equipo Rescate Hostalaría, contounos así hoxe como está a vivir esta dura experiencia. Muy duro, muy duro. Tengo unos compañeros que valen su peso en oro, que arrastran de uno, porque uno se iba quedando atrás, y venga, hasta que queda nada para hacer la parada técnica de hidratación. Así que 5 minutitos y vamos a continuar. E desta situación falou hoxe tamén o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, afirmou que se están a analizar todas as posibilidades para tratar de axudar os hostaleiros da cidade. Aínda así, o nacionalista foi contundente e asegurou que este non é o único sector afectado pola crise do coronavirus. Estamos facendo moitísimas cousas para as persoas máis prexudicadas de todo isto. Dentro dos prexudicados hai moita xente prexudicada. Moitísima xente. Están a hostelería, pero están toda a cultura, están todos os das festas, están todos os técnicos de sonido, de unha serie de xente que non, ao mellor non fai tanto balbordo mediático, pero sí que está necesitado. Nos preferimos que o Concello este ben financiado, que cobra as súas tasas para manter os servicios, porque hai que dar exactamente igual, e a partir de aí destinar o sobrante económico para facer unha labor redistributiva que, ademais, axude, pero ao mesmo tempo pense en como se vai salir desta crise e se garantice que os proxectos comerciais pequenos sexan viables. Se van a analizar todas as posibilidades, pero ten que haber informes favorables dos técnicos, que maioritariamente non hai, porque nos dicen que é imposible, hai que modificar tasas, hai que modificar ordenanzas, hai que facer cousas, e iso é un proceso que non é exactamente entra dentro do orzamento. Non temos unha lei de acompañamento dos orzamentos que implique que tú podes modificar cousas por esa vía. Habrá que plantealo de cara ao futuro. Por lo tanto, tranquilidade, nós estamos preocupados como que máis por todos estes sectores, vamos a botarlle unha man na medida do posible e estamos buscando alternativas para facelo legalmente. Estas declaracións de Lores foron realizadas na presentación dun informe do Eixo Atlántico, un documento que xurdiu a raíz da conferencia de alcaldes e alcaldesas celebrada o pasado mes de setembro en Pontevedra. Nel recóllense diferentes propostas enfocadas cara á utilización dos fondos europeos de reconstrución. Marcar o camiño cara a reconstrución económica da era post-coronavirus. Ese era o obxectivo principal da conferencia de alcaldes e alcaldesas que tivo lugar en Pontevedra o pasado mes de setembro. Desa reunión naceu un documento no que se recollen todas as análises e propostas analizadas por todos os asistentes para superar a época post-COVID. Pontevedra é unha referencia en cuestiones de sostenibilidade, en cuestiones de mobilidade, pero agora tamén quedou claro, por lo menos para os que non sabían, que é unha referencia ou que pode ser unha referencia en materia de congresos e reunións. Porque a organización foi perfecta, a cobertura foi perfecta, as instalacións foron perfectas, nun momento dunha dificultade extrema. A grande parte das propostas analizadas van enfocadas cara a utilización tanto dos fondos europeos de reconstrución como o programa 2021-2027. Realmente foi unha conferencia moi importante, eu estou moi orgulloso de que se fixera en Pontevedra e de que se reuniran aquí todas estes presidentes de Cámara e alcaldes e alcaldesas e tamén
todos os especialistas, técnicos e persoas que nos axudaron a elaborar unhas conclusións e unhas propostas, que van, obviamente, de cara a pensar como van a ser as cidades no futuro, como deberían ser as cidades no futuro e como se debería superar esta crisis económica e como deberíamos emplear os fondos europeos, tanto os fondos de reconstrucción como os do programa que virá desde o 2020 ou 21-27. As propostas presentadas polas institucións locais do Eixo Atlántico baséanse en 5 piares: resiliencia económica, transición digital, transición verde, equidade e cultura. E as conclusións foron moi claras. Nada va a ser igual a partir de ahora. Nada. Isto é como a saída da Segunda Guerra Mundial en outra escala. Vamos a entrar nunha época completamente nova. E esa época nova vai a ter unhos pilares moi claros: desenvolvemento económico, política social, innovación e digitalización. A clave va a ser a digitalización, nos lo dixo o excomisario Moedas aquí en Pontevedra, o excomisario europeo de innovación, e sostenibilidade. O obxectivo con este informe é trasladar todas as ideas analizadas na Conferencia de Alcaldes e Alcaldesas ao Goberno do Estado e á Xunta de Galicia. O Goberno sonense levará mañá a pleno para a súa aprobación o orzamento pro 2021. O documento presupostario ascende a preto dos 9 millóns de euros, un 9% máis que o do 2019, que foi o último presuposto aprobado. O retraso na súa elaboración e a chegada da COVID provocaron que o Executivo sonense non puidera sacar adiante durante este 2020 tal e como pretendía o documento orzamentario, polo que tivo que traballar cos de 2019 prorrogados. Iso sí, nos últimos meses, dende o Executivo puxéronse mans á obra e coa axuda dos técnicos municipais traballaron arreo para poder presentar en tempo e forma o orzamento para o 2021. Mañá o documento será levado a pleno para a súa aprobación. O presuposto ascenderá a 8,9 millóns de euros, dos cales máis de 2 irán destinados a investimentos. Incrementamos o presuposto un 9%, pasamos de 8 millóns 100 e pico mil euros a casi 9 millóns de euros, 8 millóns 900 e pico mil euros, e bueno, pois iso tamén é o esforzo que se fixo desde o Concello en aforrar, non? Por que conseguimos ese incremento? Conseguimos un incremento porque nos cambios, por exemplo, que estamos facendo das subvencións que nos dá o IDAI polo aforro enerxético, estamos cambiando as luminarias de sodio a LED e aí hai un aforro enorme. Pois temos deuda cero, non temos que pagar ningún interés. Bueno, pois todo ese esforzo vai agora á inversión, non? Outro dos apartados dos presupostos que máis medra será o de servizos sociais, para dar resposta ás principais necesidades dos veciños do municipio, principalmente a aqueles que por razóns evidentes o están a pasar mal pola crise da COVID. Moitas axudas en servicios sociales, en educación, porque queremos aumentar o servicio de Nofogar, pois a compra de libros en educación, pois a axuda no transporte, pois o xantar na casa, iso vai incrementándose pois, ao mellor un 200%. Non? Se con estes presupuestos somos capaces de que unha empresa, que un restaurante, que un bar non teña que despedir un empleado, para nós xa é unha satisfacción. Concentracións en Vilagarcía e Pontevedra dos delegados sindicais do sector do metal tras a rotura das negociacións coa patronal. Os traballadores saen á rúa exixindo que as empresas temporais cumpran co convenio do metal e, por outra banda, que se lles se aplique un incremento económico. As tres centrais sindicais do sector do metal, UGT, CIGA e Comisión Obreira saíron ás rúas de Vilagarcía, Pontevedra e Vigo para protestar pola rotura das negociacións coa patronal. Dende o sector presentan tres reclamacións principais. A primeira delas é que as empresas de traballo temporal cumpran co convenio do metal. Non queremos que as empresas de traballo temporal campen polo convenio directamente, senón que aí ten que haber unha concreción como existe nestes momentos, están reguladas no propio convenio. O que é todo o tema da subrogación dos traballadores de todo tipo de empresas teñen que estar garantido para que haxa estabilidade nos postos de traballo. Tamén piden melloras nas primas de eventualidade. E por outro lado, tamén está a prima de eventualidade para os traballadores eventuales, lóxicamente, para que teñan durante todos os meses unha compensación á hora de que non sean discriminados á hora de despedir e que as patronales pois podan seguir mantendo ese tipo de prima, lóxicamente, por un coste que ten un traballador eventual. E a última das súas reivindicacións ten que ver co
incremento económico. Por parte da patronal pretenden que este ano o incremento sea cero, é dicir, que non haxe incremento salarial, que haxe unha conxelación salarial, e para o ano que ven un 1,5. Nós entendemos que xa os traballadores fixeron o sacrificio suficiente durante este ano, saindo aos expedientes de regulación de empleo e baixando, perdendo 25%, que o INEM só lle paga o 75%, e polo tanto nos entendemos que ten que haber incremento, por iso solicitamos que o incremento para o ano 2020 sea do 1% e o incremento para o ano 2021 sea do 2%. Non? O sector do metal engloba máis de 4.000 traballadores na comarca do Salnés. Dentro os sindicatos informan que foi a patronal a que rompeu as negociacións e que por iso saíron á rúa. Advirten que se non se acada un acordo, todos os traballadores sumaránse ás mobilizacións nas vindeiras datas. De seguido falamos da rúa Raíña Victoria de Pontevedra. Coa polémica que se montou logo da súa peonalización, agora o Concello anuncia que van instalar nela un skatepark que estará listo na vindeira primavera. Estamos de volta agora mesmo, aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Pontevedra contará en primavera cun skatepark na rúa Raíña Vitoria. Anunciou no hoxe o concelleiro Demetrio Gómez. Segundo o edil, as instalacións serán desmontables co obxectivo de poder trasladalas logo a outro punto da cidade cando sexa preciso. O Concello de Pontevedra presentou hoxe este proxecto, o skatepark temporal que estará situado na rúa Raíña Vitoria. Unha instalación adaptada a esta avenida e que será desmontable para así poder trasladala con posterioridade a outras zonas da Boa Vila. A instalación que se vai facer é desmontável. Vámola a poñer en marcha e se en algún momento esta rúa volve a abrirse o tráfico, podemos collela daqui e levala a calquera outro sitio. Por aí a actuación está moi ben pensada. O obxectivo principal deste proxecto era fuxir da imaxe de espazo marxinal que soen ter os skateparks e por iso trataron de crear unhas instalacións abertas á cidadanía. Neste sentido, o Skate Praza estará dividido en dúas zonas, nas que se colocará unha baldosa de granito duns 15 centímetros de espesor e sobre a cal se situarán os diferentes elementos. O sistema construtivo que estamos baraxando de cara a que sexa reversible é facer unha lámina de plástico que para non tocar o asfalto existente, poñer unha base de hormigón ciclópeo ou un hormigón de limpeza que se desmontaría con facilidade e enriba poñer a baldosa tomada con area. Perimetralmente vai pechada cun serie de bordillos de granito que o que fan é confinar todos os elementos para que esa baldosa non se desplace. Despois, o día de mañán, se queremos retiralo, o que se faría é quitar o bordillo, que son os elementos que están anclados ao chan, pero no momento que quitas un, xa podes empezar a desmontar a baldosa, collémola e levámola para outro sitio. A idea é poner unha serie de bordillos para grindar, unha barandilla, uns quarters, uns kickers, ou rampas, como se queremos fuxir de anglicismos, despois unha serie de elementos máis ambiguos como slappy, que son nomes técnicos deso. Ao final vaise basar moito en pequenas mesetas, bordillos e algunha rampa. O edil de Obras non quiso falar aínda do custe que suporá este novo skatepark. O que sí quiso deixar claro Demetrio Gómez foi o motivo de por que se elixiu a rúa Raíña Vitoria para a súa instalación. Por que en Raíña Vitoria? Bueno, pois unha vez que aparece o espazo e falando coa comunidade de skaters, pois vemos que é un espazo que se pode aproveitar, porque eles teñen unha demanda de espazo urbano para facer estas actividades. Non esquezamos que estamos falando dun deporte que xa vai ser olímpico en Tokio e que en Galiza hai, sobre todo, mulleres que teñen posibilidades de ir a Tokio. Por lo tanto, a partir de que xorde o espazo, pois entón é cando vemos que se pode facer aquí unha intervención. A Asociación de Skate de Pontevedra conta actualmente con máis de 200 inscritos, o que demostra que este é un deporte que está en pleno crecemento. Todos eles poderán gozar destas novas instalacións nuns meses, xa que o obxectivo do goberno local é poñer en marcha este novo parque de skate na primavera de 2021. Máis asuntos, o PSOE de Noia solicita unha reunión para acordar entre os distintos grupos políticos con representación municipal as obras a incluir con cargo orzamento do novo plan de cooperación de obras e servizos da Deputación da Coruña. Pero os socialistas noieses o saneamento debería ser unha prioridade. Pedirán que se dedique parte do importe que lle corresponde a Noia, un total duns 563.000 euros a este fin. Solicitamos ao Goberno municipal, como é unha das nosas prioridades, a mellora do saneamento da vila.
Nas reinversión das baixas das obras, outros concellos da nosa contorna recibirán este ano, por exemplo, Boiro arredor de 400.000 euros, Muros arredor de 74.000, Porto do Son arredor de 84.000 e Rianxo arredor de 95.000 euros. Neste concepto Noia, o adicar todo o gasto corrente, este ano recibirá 0 euros. Por iso, xa que o prazo de presentación comeza o 7 de decembro e finaliza o 5 de febreiro, creemos que sería bo que nos juntáramos todas as forzas políticas para acordar entre todos varias obras para mellorar o saneamento da vida. Os socialistas agardan a que o Executivo teña en conta esta demanda, xa que o prazo para facer as solicitudes remata o 5 de febreiro. Ademais de melloras no saneamento en zonas como Orro, San Bernardo, A Barquiña ou Pontenafonso, os socialistas van a solicitar tamén que se inclúa a construción de beirarrúas no Obre ou Soño e Argalo. E seguimos en Noia. A Marea ten previsto iniciar unha campaña que ten como principal finalidade a gratuidade e o libre uso do aparcadoiro de Xuiz Falcone. Dende a formación din non entender como un aparcadoiro pagado con cartos públicos ten que funcionar cun sistema de alugueiro de prazas, negando así o seu uso á maioría da veciñanza. Por esta razón pedirán no Concello a derrogación da actual ordenanza fiscal e de regulamento referente a este aparcadoiro. Solicitarán que se aprobe unha nova ordenanza de estacionamento temporal por un tempo limitado e gratuito. Así, segundo a Marea, o conxunto da cidadanía poderá facer uso do aparcadoiro cumprindo a súa función de desconxestión e axuda ao comercio local. E o Concello de Boiro convocou un proceso selectivo para a provisión en réxime laboral dunha praza de axente prospector e outra de orientador laboral pro Programa Integrado de Emprego 2020-2021. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto dende hoxe ata o vindeiro 18 deste mes. As solicitudes deben presentarse no Rexistro Xeral do Concello ou a través da sede electrónica. As bases de destas dúas convocatorias, o temario e o modelo de instancia de cada unha delas está a disposición das persoas interesadas na web municipal boiro.gal. Mais asuntos da actualidade, a Mancomunidade Barbanza Arousa pásase a venda cruzada. Así pon a disposición dos empresarios turísticos da zona unha plataforma de comercialización dos seus produtos. Será a través da páxina web barbanzaarousa.gal. A situación actual derivada da crise da Covid, na que moitas empresas do sector turístico da comarca están a pasar por un mal momento, foi unha das principais razóns que levou a Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa a apostar por esta plataforma de venda cruzada. Trátase dunha novidosa estrategia de comercialización que ten como principal finalidade incrementar as vendas. Aquelas empresas turísticas que o desexen terán nesta plataforma, a que se accede a través da propia web da entidade, barbanzaarousa.gal, un escaparate dos seus produtos e servizos, pero tamén o doutras que ofrecen prestacións complementarias. Normalmente en todos os destinos sempre o maior problema sempre é a comercialización, non como chegar a ese cliente obxectivo. Entonces, para paliar isto e tamén axudar ao empresariado nestes tempos, decidimos levar a cabo esta plataforma de comercialización. É unha plataforma de venta na que os empresarios van a poder, vai a ser o seu escaparate do empresariado para mostrar os seus produtos e os seus servizos, vale? E tamén a plataforma de venta para chegar ao cliente final. Calquer visitante turista que acceda agora mesmo á plataforma vai poder mercar ben sexa o aloxamento onde quer ir, pero tamén que é o que quere facer. É dicir, se quere dar unha volta nun kayak, nunha lancha, se quere facer un puenting, o que queira facer. E mercalle, pois, ao aloxamento e a empresa de actividades as súas actividades, non habendo ningún tipo de intermediación por ninguén. Quer dicir, as transferencias, as compras van directamente do comprador á empresa do destino. Dende Barbanza Arousa animan as empresas da comarca que se unan a esta iniciativa de comercialización e de cooperación conxunta, para mostrar así os verdadeiros atractivos desta zona. Turismo activo, turismo náutico, visitas guiadas, catas e degustacións e moitas outras actividades teñen cabida nesta plataforma, xunto co aloxamento e naturalmente ca restauración. Barbanza Arousa é destino con moito que ofrecer en naturaleza, en actividades, en cultura, en gastronomía. E debemos ser, entre todos, embaixadores do noso.
Cambados une o comercio e a arte co primeiro rueiro de artistas. 16 mozos creadores exporán as súas obras en diferentes establecementos da vila. O obxectivo é fomentar as vendas á vez que os artistas amosan o seu traballo. Dous estudantes de Belas Artes, Lara Cores e Luís Vilanova, poñen en marcha en Cambados unha iniciativa novidosa, o Rueiro de Artistas, unha exposición con obras de diferentes artistas galegos que estarán dispoñibles en comercios da vila. O obxectivo é que os creadores poidan mostrar as súas obras a vez que axudan a incentivar as compras nos establecementos locais. Cada tenda ou cada comercio traémoslle un artista e ese artista expón en ese comercio. O que fixemos foi sacarlle fotos na zona que os comercios nos deixaban utilizar, por exemplo, algúns deixaban nos escaparates, outros no interior da tenda, así variado, cada un según as súas necesidades que tiñan agora para a campaña de Navidad. Todo isto un pouco adaptándonos a eles tamén, eso sobre todo, porque non queríamos quitarlle protagonismo ao que ven sendo a súa tenda nin ao seu produto, claramente. No Rueiro de Artistas participan 22 establecementos e 16 creadores. Os mozos e mozas son alumnos do último curso de Belas Artes que con estas mostras dan a coñecer as súas creacións. É unha aposta por levar a arte á rúa e porque os comercios que a xente pois que fora a visitar os comercios non só para mercar, sino tamén para disfrutar destas obras de arte e tamén para dar a coñecer pois estes novos artistas que están saindo da Facultade de Belas Artes. Os estudantes quixeron compartir esta iniciativa co comercio local conscientes do difícil momento que atravesa o sector. Para os comerciantes de Cambados, esta iniciativa é un aliciente máis para que a xente acuda aos seus negocios. Estamos pasando moi mal, o comercio está pasando moi mal, creo que é un valor añadido, é un polo máis de atracción ao cliente, xa non me digo salir fora do perímetro, pero é unha forma máis de dar a conocer o comercio, xunto en este momento cos artistas. É unha forma, outro polo de atracción. Todos os comercios participantes poden visitarse a pé, coincidindo coa ruta do Camiño de Santiago. As persoas que visiten todas as obras entrarán no sorteo dun vale de compra de 150 euros. Estamos de novo en Pontevedra. A Concellería de Promoción Económica da cidade volve poñer en marcha un concurso de escaparates. Nesta ocasión o obxectivo é que participen todos os comercios da cidade e que os veciños se convertan no xurado. Ademais, coa intención de dinamizar as rúas de cara ao Nadal, a edil Joia Blanco presentou hoxe un pasacalles que estará a cargo da compañía Pablo Méndez. Haberá tres premios en metálico para os tres comercios que gañen para o mellor escaparate, un de 1.500, 1.000 e 500 euros. Tamén haberá uns vales ata 20, cheque regalo con valor de 25 euros cada un. Cheque regalos, evidentemente, para poder consumir no comercio local. Principalmente ten dúas fases. A primeira fase é unha fase de inscripción na que poderán participar todos aqueles establecimentos locais, non cadeas, de Pontevedra que teñan o seu escaparate adornado con motivos navideños. Eso poderá facelo dende o día 12, desde o vindeiro sábado, ata o día 20. Despois abriremos a fase de votación, que, como ben dixeron, é unha votación totalmente popular para que sea transparente, e os tres máis votados serán os gañadores, que o publicaremos o día 29. Tamén hoxe quería presentar a animación que vai haber nas rúas, que como non podería ser de outra forma, ten que ser alguén de Pontevedra como Pablo Méndez. De novo, este pasarrúas non vai a quedar solamente no centro, na zona monumental, tamén nesta zona que pasarán, senón que irá aos barrios, irá a Monteporreiro, irá a Campolongo, irá a Pontevedra Leste. Os espectáculos están todos inspirados nas famosas navidades de Disneyland, co cal, bueno, son moi estéticas, moi bonitas e con moita fantasía. E, bueno, como ben dixo, nós, como viaxamos por todo o mundo, temos a sorte de coñecer a Papá Noel personalmente e convidámoslo a vir pasar o Nadal aquí. Entonces, bueno, pues estará aquí con nós uns cuantos días, que o levaremos a coñecer os barrios de Pontevedra, a ver que nos conta, e a saludar os nenos de toda Pontevedra. E a Praza de Abastos, tamén en Pontevedra, converterase estes días nunha gran pasarela de moda. O primeiro andar do mercado acolle dende hoxe o evento Ponte Moda Nadal, un proxecto posto en marcha pola firma Mi Vida Entre Telas, Kids and Models, no que haberá entrevistas e desfiles. O evento arrancou hoxe e prolongarase ata o vindeiro domingo. Pola mañá terán lugar as entrevistas con diferentes empresarios da cidade e pola tarde haberá desfiles e exhibicións a cargo de comercios como La Gasca, Mepiachi, Alma Gemela ou Mapetit. Todos os
que queiran seguir a programación deberán facelo vía streaming a través das redes sociais de Pontelovers e Pontevédrate. O obxectivo desta proposta é tratar de dinamizar o comercio téxtil e a moda local. A primeira invitada foi a edil Joia Blanco, que falou así da situación económica que atravesa a cidade de Pontevedra. Estamos nesta segunda ola da pandemia que esperamos superar canto antes na cidade. Parece que empeza a estabilizarse os números, pero eu sempre quero mandar unha mensaxe en positivo, que é unha mensaxe de que hai que continuar e que continuar facendo iniciativas neste senso e hai que continuar promocionando a cidade. Portodosón presentou tamén esta mañá a súa campaña de comercio de Nadal, unha iniciativa que promove o propio Concello en colaboración coa Asociación de Empresarios de Portosín. A finalidade, a promoción do tecido empresarial do municipio e con ela a fidelización do consumo nas empresas locais. Un total de 32 empresas participan este ano na campaña comercial de Nadal de Portodosón, unha iniciativa que promove o Concello e coa que colabora a Asociación de Empresarios de Portosín. A situación que estamos a vivir levou o Concello a implicarse máis que nunca nesta campaña, que ten como principal finalidade a promoción do tecido empresarial do municipio e con ela a fidelización do consumo nas empresas locais, tanto de xeito presencial como tamén a través da plataforma online sonoteucomercio.gal. Vai enfocada a esa defensa e ao consumo do comercio local no noso lugar. Para iso contamos ca colaboración da Asociación de Empresarios de Portosín e tamén da plataforma sonoteucomercio.gal, unha plataforma creada polo Concello de Portodosón no mes de abril, cando empezamos os confinamentos, en la que máis de 60 locales de hostelería, comercio, turismo, pois están adheridos a esta plataforma. É bo que a xente se anime, é bo que a xente se meta no portal, porque agora é moi cómodo, non? Desde o ordenador, desde un móvil, pois facer as túas compras. E tamén o comercio pequeno, por sí solo, ás veces é moi difícil, non? Pero se estamos unidos a través dunha asociación, que o Concello tamén está aí para colaborar. Durante a campaña procederase tamén ao sorteo de vales de compra por un valor de 1.000 euros. Vais a facer unha campaña con os escaparates todos iguales, vais a poñer música na calle, o que se vai facer tamén é darse as rifas a cada xente que marque no Concello para participar nun sorteo de 1.000 euros. Tamén se desenvolverán actividades paralelas para incentivar o comercio na localidade, como é o caso dos elfos de Nadal, que percorrerán todas as parroquias do municipio e tamén o casco urbano, para darlle un maior ambiente navideño a estas datas. A Organización de Produtores de Mexillón de Galicia celebrou a gala final da súa campaña Batéate. Nesta iniciativa participaron de centros escolares da comarca do Salnés presentando as súas reportaxes fotográficas ou audiovisuais sobre o sector bateiro. O obxectivo deste proxecto é amosar aos mozos que nas bateas hai unha saída laboral. A Organización de Produtores de Mexillón de Galicia puxo en marcha unha iniciativa para dar a coñecer o seu traballo nos centros educativos da comarca. Mediante a campaña Batéate, os produtores mostraron ao alumnado de cuarto da ESO e de FP as tarefas do seu sector. Pois foi unha campaña divulgativa onde se lle explicou un pouco cal era o traballo que se estaban realizando dentro das bateas e cales eran as súas inquietudes de cara a poder optar a un posto de traballo, non? A campaña Batéate completábase con 2 concursos, un de fotografía e outro de reportaxe audiovisual, onde os alumnos realizaron os seus traballos sobre o sector bateeiro. Nel participaron 10 centros da comarca. O obxectivo lugar a gala final dunha campaña na que tamén participou o humorista Carlos Blanco. Os gañadores do concurso fotográfico foron Andrea Novas e Queixa Marrone do IES Armando Cotarelo, Juan Ventoso e Nair Torrado do Faro das Lúas, Lucía de Besa e Paula Domínguez do Monte da Vila, Blanca Fernández e Mateo Crespón do Ramón Cabanillas e Cecilia González e Hugo Romai do IES Sanxenxo. Na categoría de vídeo, as galardoadas foron Beatriz Fernández do IES Cotarelo, Nuria Dovalo do Ramón Cabanillas e Ainara Martínez e Marta Bermúdez do IES Sanxenxo. Pois, a ver, esta é unha gala onde se fixeron unha serie de medidas dentro dos centros para dar a conocer o que é o traballo do mexilloeiro e poñelo en conocimiento de todos os alumnos, non? Omega é unha agrupación de produtores que conta con máis de 450 asociados e moviliza cada ano máis de 60 toneladas de mexillón. O obxectivo desta campaña é mostrar aos mozos e mozas que no sector do mexillón teñen unha saída laboral.
Pois a importancia é a divulgación dentro do sector, sobre todo na enseñanza, para que vexan que na batea que pode haber un posto de traballo, non? O sector do mexillón atópase agora mesmo inmerso na campaña de vendas de Nadal, a máis importante do ano. Dende Omega sinalan que as vendas comenzaron por debaixo do agardado, pero agardan que a demanda aumente a medida que avancen estas datas. E rematamos coa exposición que pode visitarse no Auditorio Municipal de Rianxo. É unha mostra de tallas de madeira da firma sonense Son Agasallo. Entre a variedade de elementos que integran a exposición podemos atopar tamén algunha chiscadela, a cultura e a tradición rianxeira, que é o meu caso de tallas de Castelao. Estará aberto ao público ata o día 26 de decembro. Conta coa colaboración da Deputación da Coruña. Con estas imaxes rematamos por hoxe, señores. Mañá máis actualidade aquí en Canal Rías Baixas.